Colaboran Concello de Boiro, degustaremos os produtos máis típicos e máis nosos destas datas. Descubriremos os disfraces e carrozas máis espectaculares do Concello de Boiro. Todo isto e moito máis no entroido do Concello de Boiro. Levade anclas, arregade velas, que zarpamos. E que mellor que comezar a gozar das festas máis divertidas do ano aquí en Boiro que facelos saboreando os nosos produtos máis típicos destas datas aquí na 10ª edición da Festa da Orella da Boliña. Estamos con tres veciñas da Boliña, Otilia, Sofía e Cruz, que son tres das artífices destes produtos que degustamos hoxe na Boliña. Moi boas as tres. Boas. Contadme un pouquiño a ver que fixestes cada unha. Ti, por exemplo. Eu, por exemplo, fixen as rosquillas. As rosquillas, cales son? A ver. Pois mira, son estas que están aquí. Esas máis oscuriñas, non? Estas, ves? E como se fan esas rosquiñas? Contanos, cal é o segredo para que saen así de boas? Bueno, pois hai que botarlle moito cariño, un pouquiño de nata, un pouquiño de aceite, anís, ovos da casa, e un pouquiño de foriña, a que admita, claro. Participades todos os anos, non? Nesta festa. anos, sí. É unha festa na que participan todos os veciños. Ti, por exemplo, que foi o que fixeches? Eu filloas. Filloas? Sí. Algúnha receita especial para a filloa da Nada, Boliña? ningunha. As Limón, persoas poden anís, estar traballando aquí e foriña. cociñando para esta festa na Boliña. Mais ou menos 50, non? Por aí serán. Sí, 50 per... E cada un fai algunha cousiña. Que postres, por exemplo, imos poder degustar hoxe diferentes? Mira, hai rosquillas, hai, bueno, nos chamamos petronilos, non sei se son petronilos, e que hai filloas, hai orellas, e despois hai orella de cerdo tamén. E vemos que estades repartindo cada cousiña en platos, non? Que poñedes máis ou menos en cada ración, en cada plato? Pois poñemos de todo, poñemos unha filloa, unha rosquilla, patronilos e máis as orellas. E que pasa? Que isto é... Canto hai que pagar para conseguir un plato? Pois mira, quitas un tique e por €1 colles o que é o postre e máis colles o principal que é a orella de cerdo, con picante aceite e pimentón. Porque aquí é moito doce, pero o máis importante é o salgado, non? Importante é a orella de porco, porque é a festa da orella de porco. E o viño, moi importante tamén, non? Pois, bueno, moitísimas gracias e a pasalo ben hoxe, que é o importante. Moi ben. Estamos aquí con este cocodrilo na festa da Boliña. Un cocodrilo, Alfonso, moi boas. Hola, boas noites. Contanos como está indo esta festa da orella. Bueno, de momento está, xa vedes, empezas a encher, pero, bueno, o problema é que, claro, xente que desdi, puxestes ás 7 da tarde, pero, bueno, poñemos ás 7 para que ás 9 estea cheo, porque se poñemos ás 8 ás 9 hasta ás 11 non está cheo. Ese é o problema. Alfonso é o presidente da Comisión de Festas. Contanos, porque esta é unha festa na que se involucran moitísimo todos os veciños, non? Sí, sí, veciños e non veciños, porque, por exemplo, a orella de porco faise toda nunha casa, sobre 100 kilos, o sea, unhas 300 orellas de porco. Non creo que cheguen, hoxe non vai a chegar, o tempo está nos acompañando, así que non vai a chegar. Bueno, además de papatoria, hai música, creo que hai sorteos tamén, que máis cousas hai hoxe? Sí, temos música, temos o dúo charada e o blanca doble, e tamén para sortear 3 cestas con produtos típicos do Antroido, como son cacheira, lacón,
panceta, os seus grelos, chorizo, pombo cocido, un bo cocido. Por que temos que vir aquí para a próxima edición da Festa da Orella da Boliña? Porque tendes que vir porque se vindes unha vez ides a repetir, porque vos vai a gustar. Que fai esta expedición aquí na Festa da Orella da Boliña? A ver, nos vimos todos os anos, vivimos aquí arriba e pertenecemos aquí á Asociación de Río Obreiro. Entón, todos os anos vimos disfrazados de algo que nos gusta, non? Ou intentamos facer algo así. Este ano vimos non de Memorias de África, como xa vamos entrando nunha idade, vimos buscando a memoria en África. Entón, por eso o disfraz. Bueno, que o que ides facer na festa? Bailar un pouquiño, comer algo? Primeiro unhas cervezas e despois os dirá. Hai que aproveitar a tope o carnaval. É que sodes máis de orella de porco ou de orella doce? Eu son da orella 12, este non sei. Eu de orella de porco mellor, sí. Como vos gusta a orella? Para que estea boa, como ten que estar a orella de porco? Ben feitiña, cocidiña e co seu pimentonciño está buísima. Que fai este grupo recén chegado de Pandora, imagino, aquí na Festa da Boliña? Imos buscar boa marcha, que aquí na Boliña sempre hai. E máis unha boa orella. Vin desde moi lonxe, non? Me Sí, parece. sí, sí, viñamos andando, Sí, nós así somos, si... Montámoslo, os nosos paxariños están a comer. Vellos o paxariño ese que ven voando, non? Están a comer, quedaron A ver aí... onde o enganchas logo. Non o enganchas? Quedaron aquí. Ah, amigo. Espera. Ah, amigo. Ancho aquí, conectamos como cando facemos cousas Cariñosas. cariñosas, enganchamos ela. Non me falta tocarse, Mira, vos os avatar gustavos tamén a orella de porco. Aí se piñamos, a orella de porco. Isto é máis de orella de porco ou dos doces que hai aquí dentro e de orella, filloa? Bueno, todo entra, sí. Contanos que fai Beetlejuice aquí no medio da Festa da Orella da Boliña. A ver, o Beetlejuice descubreuse debaixo dunha tarteira. O sea, gustache a orella, non? Sí, a orella ten moitos pelos. Pero como te gusta máis a orella de porco? A orella de porco justame como a feira, como ao pulpo. E Ao ti pulpo a que feira. Desde onde ves? Ves daqui da zona da Boliña? Eu son de Corea e vivo en Egipto. Entonces... Sí, O sea, que vives cerquiña, non? sí, a 200 metros. Que ves todos os anos, non? Esta Hombre, eu son un colaborador da festa esta e gustame moito as festas. festa. E para quen que nunca viñera aínda a Festa da Orella da Boliña, como a definirías ti? Como definiría dunha verbena de la hostia que isto non hai cartos que o pague. Invita a Beetlejuice. Ya está. Vicente é o encargado do máis importante hoxe aquí, que é cociñar esta orella. Sí, sí. Cal é o truquiño para que saia así de ben? Pois non, o truco é na máis que cosela, darlle unha cocción perfecta e despois servile e botarlle os seus condimentos precisos. Cales son os condimentos? Pois leva pimentón, aceite e nada máis. Bueno, mellor para gustos, imagino, non? Que habrá xente que lle gusta máis cocidiña, outros menos. Bueno, eso é normal, pero bueno, ten que levar unha cocción perfecta, se non ao final non justa. Se vai cocida demais, desfaise, e non justa. E se vai de menos está dura, claro. A xente de momento que está dicindo, está contenta ou... Está contentísima. Cando a facemos nós sempre sale moi contenta. Como naceu aquí na Boliña a festa esta da orella? Por que da orella? Bueno, empezamos cunha asociación de veciños e despois tratamos de facer algunha actividade, entón tratamos de facer a festa da orella. Ademais, é o gran protagonista nunha época na que o cocido é a comida fundamental aquí. Claro, por eso tratamos de facelo. Todos os produtos de carnaval, entón é como é a primeira normalmente que se fai, pois... Toda a noite servindo orella, Vicente, ata que hora? Sí, toda a noite. Bueno, aproximadamente servindo orellas sobre as 3 da mañán, ou así.
Ah, sí, claro, bueno, é por colaborar un pouquiño. De feito, isto gustame. Que lle gusta máis das dúas cousas? Vamos a ver, aquí non se pode dicir que... Aquí chega a bebida tamén. Alberto, no, por favor. Mira, por que ven vostede a festa da boliña? Que é o que lle gusta? Gústame o ambiente, gústame a xente que está colaborando e hai que darlle un apoio. Aquí na boliña queda ainda moita noite e moita festa. Como vai rematar a noite? Pois esperemos que remate moi ben, esperemos que remate ben. Ti quen ves sendo? Un tipo dos anos 80 que lle gusta moito cantar e máis pinchar nas discotecas. Pois despedimos a noite bailando, pero que saibades que aquí en Boiro ainda quedan moitos días de entroido. A bailar! A bailar! Hoxe día grande do entroido en Boiro, hoxe o día do concurso de disfraces, de comparsas e de carrozas. Se queredes saber cales son os gañadores deste ano, nuns momentiños, despois da publicidade, vos lo contamos todo. E lembrade que se queredes que vayamos gravar a vosa festa, só tendes que convidarnos. E como facelo? Chamando ao teléfono 986 710741 ou enviando un email, como sempre, a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Esperade un momentiño porque a festa continúa en Boiro. Colaboran Concello de Boiro, Aquí seguimos despois da publicidade neste de Festa en Festa especial vivindo o entroido de Boiro e como prometido é, debe de agora convidamos vos a desfrutar do concurso de disfraces e carrozas. Botade un olliño a ver cal é o voso preferido. Comparsas boirense, como vos chamades vos? Nos chamamos Bombers, Flora, Bombers chamamos. Flora. Non fai falta preguntar de que ides. Flora é a presidenta nosa. Moi ben, hola Flora. Hola. Bueno, moi guapa, Moito traballo detrás desta carroza ou non? Bueno, moito traballo. Tú non sabes as noches que llegamos en el confort. Sí. Muchas copas, bueno, tremendo. Cantas persoas a formades? Pois formámolas sobre 20 personas, máis ou menos. Pequenos e maiores, non? Polo que ves. No, todos jóvenes, claro. E rapaciños? Sí. Jovenciños e rapaces. Porque é importante participar, non ganar. Crees que tedes posibilidades este ano coa carroza? Totalmente, somos a única carroza, ganaremos, supoño. Polo menos reivindicar tamén o papel desta figura tan importante na sociedade. Claro que sí, sempre, festa rachada. Michael é o jefe dos bombeiros, que che diga eso. Michael, que? Eres o xefe? Que tal? Contame de que vas, a ver, explícame cada unha das cousas que levas en riba. De bomberos. Que levas?
el Temos hacha, unha sorpresa. la chapa, Temos a abella, la de apagar el fuego y el walkie-talkie. Bombeira completa, a ver esta quen é, moi boas. Hola, boas, gracias. Que che pasou na casa? Prendeu fogo, non? Deu lume, mandou carallo na agua. Acaba de sufrir un percance. Salvar. Que lle pasou? Salvoulle a vida, non? Salvoulle a vida. Faltou, salvou. Oran por veciño a noite. Lle unhas palabras. Gracias, meu amor. Palmas. como está o nivel en Boiro? Moi ben, a xente a verdade é que implícase moito, é un entroido moi tradicional, así que se disfruta moito realmente. Pois grazas, a seguir co ritmo. Aí vamos, gracias! Que ides vos, non? Esta comparsa. De colores. Por que vos inspirastes neste tema tan escolar? Pois non o sei, polas nenas. De quen foi a idea? Foi miña máis daquela que está ali. Pero vos que sodes algún grupo de amigos, sodes familia, porque vemos que hai moitas nenas. Pois a Marilla é a miña filla, elas son as súas amigas. Sodes de aquí de Boiro ou vides de outro lado? Somos de Valga. E vides ata Entroido de Boiro para gañar o concurso, non? Por supuesto. Xa os presentaste a algún este Entroido? Sí, xa fomos ao de Cesuras e xa quedamos de segundo. De segundo, sabes, hai sorte este. A ver se hai sorte. Moito traballo aquí ou levas? Bueno, aquí xa hai máis competencia. Sí. Canto vos levou a vos esta elaboración de disfraz? 2 días. Ah, foi algo rapidiño logo. Sí, foi low cost, última hora. Foi a cámbiame e cambiaron. A ver, contame, que me estás contando? Pois nada, colores para que haya alegría e que disfrutemos do carnaval. Pero vos de quen vendes sendo? Por que tenes ese reloxo? Colorín. E o reloxo? Porque son tempos de disfrutar. Quen diseñou este disfraz? Pois mira, un pouco aquí, un pouco alá, entre todos. E a temática cololín por algún motivo? Sí, queríamos colorido.
disfrutar, pasalo ben, alegría, risas. Quen elaborou os disfraces? Vos, algunha muller? Nós todas, sí, somos de unha academia de corte. Ten desvantaxe, entón. Sí. Pero o carnaval tamén parte dele disfrutar a parte previa, o tempo previo de preparación, imagino. Eso é estupendo. O de elaborar os traxes, entre todos, discutir os detalles, etc. É como preparar unha viaxe, non? Igual de emocionante, imagino. Sí, claro, en coche, con todo esto, imagínate. E logo chega o día grande, como hoxe, esperades ter sorte no concurso. Claro que sí. E se non, pois mira, disfrutar, a ver se non nos chove, que creo que sí. A ver. Moi boas, alcalde. Hola, boas noites ou boas tardes. Unha maravilla este entroido de Boiro, non? Ainda que hoxe non acompaña o tempo. Sí, bueno, ahora ao final choveu, pero vamos, tivemos bastante suerte porque podemos facer o desfile por completo, houve moita xente na rúa, a xente pudo disfrutar dos maravillosos disfraces, dunhas maravillosas carrozas, unha altísima calidade tanto a nivel de carrozas, a nivel individual. Bueno, quedou un desfile moi bonito, moi largo, bueno, o do tempo, pois pillounos ahora ao final un pouquiño, ahora para a entrega de premios, pero bueno, moi ben, satisfeito, porque bueno, o tempo que ven é difícil de predicir. Como di vostede, o importante é a calidade que teñen estas compasas, maiores, pequenos, xente de todas as cidades involucrada. Sí, xente de todas as cidades involucrada. O Carnaval de Boiro sempre hai xente do asociacionismo boirense que está participando neste momento, desde a parroquias de Banqueiro, de Tespón, de Cabo de Cruz, de Bealo, de todas as parroquias absolutamente, que son colectivos grandes, numerosos, abarcan distintas edades. Eso quer decir que o Carnaval está recuperado, está en auxe, ou había hai 20 anos isto estaba un pouquinho parado, non? Ou un momento, hai uns anos que non revivía, pero sí, ahora en Boiro, en toda a comarca, pois podemos disfrutar un día onde todo o mundo se olvide pois do día a día e pois veño, juerga, disfrutar, cantar, bailar, como ben podedes ver, un día de festa, unha moi boa festa. O alcalde gusta tamén disfrazarse ou non tanto? Eu sí, xa me disfracei, puxen este sombreiro, moi guapo, moi guapo. Só me falta o látigo para ir de Indiana Jones. Agora saber o importante, os gañadores. Sí, falta o importante. Hai moita competencia, sobre todo hai 3 disfraces individual moi potentes, moi traballados, dunha calidade importantísima e cun detalle fenomenal. E despois hai dentro tamén dos grupos colectivos hai 2 ou 3 dunha altísima calidade, polo tanto vai a ser moi difícil a valoración dos jueces, vexo yo moi complicado, pero bueno, satisfeito porque o nivel é moi alto, como está sendo os últimos anos.
co flamantes gañadores do concurso de carrozas de Boiro. Moi boas, enhoraboa. Gracias. Como se chamaba a vosa carroza? Bosques de... Bueno, íbamos de monstruos del bosque. Era un pouco a reivindicación de que xa vale de tanto queimar o monte, xa vale de tanto incendiar o que é dicir a nosa Galicia, e xa vale un pouco, pois, un pouco a reivindicación de todo isto, non? Por eso nos disfrazamos este ano, esperamos que este ano non sexa como o ano pasado. O sea, un disfraz, unha carroza para divertirse, para entreterse, pero tamén con mensaxe. Sí, efectivamente. Sobre todo con mensaxe, para que se conciencia un pouco a xente de que realmente o que hai todo por detrás non é só pois, pasalo ben e todo, senón a naturaleza. O sea, estamos destruindo cada vez máis o mundo e cada vez non nos damos de conta realmente o que estamos deixando. E que simbolizan exactamente eses monstruos? Eses monstruos é un resurgir, un pouco pois o apoderamento da terra, non? Isto de tanta arma nuclear, tanto tal, realmente se levantan os monstruos para reivindicarse un pouco e ver realmente pois a ver se facemos algo este ano ou non. Premio merecido, imagino que moito traballo. Sí, levamos 6 meses, bueno, máis de 6 meses traballando en él, os ratos libres, juntándonos, como somos todos amigos e familiares, entonces, pues bueno, os ratos libres. Máis que merecido a disfrutar o premio e imagino que tamén xa a pensar na do ano que ven. Sí, xa temos xa idea. Esta idea? Sí, ahora... Non adiantamos, non así. No. O Entroido é un tempo para a festa, pero tamén hai momentos para poñerse serio. Teñen o pano preparado para a choreira, porque asistimos ao tradicional enterro do Felipiño de Escarabote.
porque para vivir a maxia do Entroido non hai mellor que vir a Boiro. E se vos quedes tamén que vayamos gravar a vosa festas, ou tendes que chamarnos o teléfono 986 710741 ou enviarnos un email a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na vindeira festa. Colaboran Concello de Boiro,